A semente que plantamos hai 3 anos está medrando con forza. As túas achegas non caeron en saco roto. Invitámoche a descubrir os novos contidos, máis intelixentes e, como non, máis efectivos. E a ti, en que che afecta? Pois é sinxelo. As funcionalidades que terán estes contidos permitiránche deixalos ao teu gusto, adaptándoos á diversidade de alumnos que tes na clase e facilitando un mellor seguimento individualizado do avance persoal. Crea as túas propias unidades didácticas. Poderás achegar ás unidades didácticas os ingredientes que ti queiras. Textos, fotos, vídeos ou actividades interactivas. As posibilidades son infinitas. Pero non penses en complicacións. Todo vai resultar sinxelo e intuitivo. E se queres crear os teus propios contidos ou importalos desde internet, agora ti decides como e cando. Atende á diversidade da aula. Terá a axuda que precisas para atender os ritmos de aprendizaxe de cada alumno. Os novos contidos permitiránche agrupar os teus alumnos segundo as súas necesidades e asignarlles leccións e tarefas adaptadas para eles. Actividades interactivas para todos os gustos. Poderás aproveitar as actividades que xa tes e asignalas como tarefas individuais ou para grupos. E aínda máis, tamén poderás crear no mesmo contido as túas propias actividades interactivas para asignarllas aos alumnos que queiras. Guía os teus alumnos polas unidades. Vas ter novas ferramentas para marcar o ritmo da clase e controlar en todo momento o que ven nas súas pantallas. Resultarache moi sinxelo levar os teus alumnos á páxina que queiras que visiten e poidan seguir as túas explicacións. Bloquea a navegación polas unidades para que poñan os 5 sentidos no contido que queiras tratar. Poderás seguir o avance de maneira moito máis sinxela. Atoparás gráficas que te indican como evoluciona cada alumno nos estándares de aprendizaxe que se traballan nas unidades didácticas. Todas estas novidades estarán dispoñibles a partir do curso que ven no proxecto Edisgal. Anímaste!